A min, o que máis me gustou sobre os ciclos de aprendizaxe no termalismo foi que puidemos, todos os de nosa clase e os de outras, puidemos aprender de unha maneira distinta a que normalmente se dan nas clases. E tamén pudemos facer moitos outros traballos e a min no persoal gustoume moito porque pudemos presentar traballos e xogar nelos. Nas asignaturas como, por exemplo, Historia, Bioloxía e Física. E a min no persoal gustoume moito este ciclo de aprendizaxe porque se viu que se pode aprender dunha maneira distinta. Bueno, a mí o que máis me gustou, pois, que non fixamos examen, o sea, fixamos probas e foi super. E tamén nos puntuaron así. Sí. Eu, por exemplo, nunca había traballado co Google Drive, nunca fixen unha presentación nel, e ca axuda da profesora axudoume e a fixemos as dúas xuntas e quedou bastante ben. Tamén estuvemos xogando na clase, foi unha forma máis diferente de facer as cousas, na que todos estuvemos moi contentos, porque tamén iso é unha forma diferente, al non ter examen sempre facemos o mesmo, por decirlo de alguna forma. Estamos todos os compañeros xuntos e facemos cousas, pois, de outra maneira diferentes. É unha boa maneira de puntuar. Este año yo hice un trabajo sobre los beneficios de la salud de las aguas termales para la clase de biología. Hice una entrada en el blog que tenemos y tuve que exponerlo en clase y gracias a eso me ayudó a vencer mi timidez. Bueno, Joaquín, ti respecto ao teu TikTok, que tal? Pois moi ben, eu fui unhas Burgas e ir ali pois me pareceu moi ben. E a ti a tua presentación? Tamén descubriches o da composición química da auga da fonte, non? Sí, saquei nunha foto. O teu TikTok estivo moi ben, de feito na clase foron moitas as risas. Alicia, que tal co traballo? Alicia tamén, eu, por exemplo, formulei as preguntas e ela, pois, puxo no caplé e despois xogamos todos na clase. Sí, estivo ben a clase, que era? Sí, así polo menos foi un pouco máis levadeira. Normal. En este curso hicimos muchas actividades sobre las aguas termales y la Primera Guerra, en historia y en biología. Lo mejor fue las actividades y los juegos. Hicimos muchas exposiciones y muchas actividades prácticas. Tamén traballamos con xente que ao mellor non falábamos tanto e nos fixemos máis compañeiros ou tamén, sabes, nos coñecimos máis e tamén foi un pouco diferente.